directo que dimos en chamar e logo, que foi? No que queremos contar o que pasa na bisbarra, na contorna, no local, pois doutro xeito, un xeito un pouco máis informal e con algo máis de opinión. O que pasa é que en este primeiro programa non podemos facelo. Bueno, non é que non podamos, senón que non queremos. E non queremos porque a miles de quilómetros de aquí, en Gaza, na franxa de Gaza, están morrendo familias enteiras, miles de familias enteiras, ancianos, nenos, e si, xornalistas. Tamén están morrendo xornalistas en Gaza. E hoxe, 1 de setembro, a través dunha iniciativa posta en marcha por Reporteiros Sen Fronteiras, que aquí en Galicia apoia o Colexio Oficial de Xornalistas, pois moitos compañeiros nos coordinamos precisamente para denunciar o xenocidio que está tendo lugar en Gaza e no que están morrendo tamén compañeiros, no que están morrendo tamén xornalistas. Chamativo que os fillos e netos dos que tiveron que escapar dos campos de concentración dos nazis estén facendo algo moi parecido coa poboación de Palestina, coa poboación de Gaza. Non se pode dicir que é defensa propia, porque todos sabemos que hai meses xa que non é defensa propia, que é un xenocidio, porque se fora defensa propia non terían problema ningún os israelitas en deixar entrar aos medios de comunicación, e non os deixan entrar. Son moi poucos os xornalistas que traballan na franxa de Gaza e por enriba os están matando. Así que nos queremos denunciar o xenocidio e queremos denunciar esas mortes de xornalistas. Mirade, os xornalistas seguimos sendo necesarios, tanto na franxa de Gaza como no local. E pode que nos equivoquemos moitas veces, eso pásalle a calqueira na súa profesión, pero o certo é que seguimos sendo necesarios. É certo tamén que algúns dos xornalistas centralánse solo nos titulares, pero detrás moitas veces desa frase que provoca moitos clics, que provoca moitas visitas, o que hai é unha realidade cruda como a da franxa de Gaza, de un xenocidio, da morte de milleiros de persoas e tamén de xornalistas. E esa realidade non lle pode gustar a ninguén que teña un mínimo de humanidade, que teña un mínimo de ética ou de moral. O que pasa é que, xa sabedes, os que máis presumen de ética, de moral, de humanidade, normalmente